E o comercio segue ben activo estes días e xusto a piques de comezar as rebaixas de verán. No mes de xullo desenvolverán o campus Educatic dirixido a nenas e nenos e impulsado dende o Centro Comercial Aberto Ribeira Sacra de Chantada. Hai 20 prazas para esta actividade de novas tecnoloxías e redes sociais que acollerá o telecentro no mes que entra e xusto este venres 30 de xuño remata o prazo para entregar cubertos os pasaportes entregados no cole pola Asociación de Comerciantes e Empresarios. Hai que deixalos na oficina de AECH emprazada na rúa Carlos Otero Díaz número 6 en Trechán. Para que estes pasaportes sexan válidos débese mercar en 10 estabelecementos distintos e por un importe mínimo de 10 euros. Cada establecemento participante está identificado co cartaz do Educatic. Os cursos en materia de informática, novas tecnoloxías e redes sociais darán comezo o 3 de xullo e rematarán o 31. O que tamén remata este venres son os días azuis do comercio galego. Outra campaña en marcha para dinamizar o sector e fomentar as compras nos negocios pequenos. Para participar debe solicitar o seu ticket e fotografalo e despois enviar un SMS ou registrar na web diasazuis.com a túa compra, así como solicitar que a rexistre o comerciante que tamén pode informar desta campaña impulsada pola Xunta e a Federación Galega de Comercio. Repártense 16.000 euros en premios.